que eu son Tenerife de Balseiro, bueno, en que ao principio iba encaminhada máis cara ao mundo do visual, pois dende o 2020 son profesora de francés en secundaria. Dende setembro do 2023 son profesora de francés no IES Perdouro, aínda que este ano tamén me tocou impartir aulas de comunicación e sociedade en FP básica e tamén algún reforzo de lingua galega en segundo da ESO. Teño que recoñecer que para min o modelo a pedagogía, o modelo Burela é algo totalmente novo. Nunca escoitara falar dela ata que cheguei aquí, pero bueno, que lle pode pasar ao alumnado xeral e a un centro como este en particular. Nun lugar como a Burela, onde conviven tantas nacionalidades distintas, o diálogo entre culturas penso que é fundamental. Nós como docentes temos que poñer un pouco todos os nosos esforzos e medios posibles para que isto sexa unha realidade. Como docente, creo que debemos tamén seguir loitando para conseguir a integración das diferentes nacionalidades objetivo e poder evitar tamén, digamos, o fracaso escolar deste alumnado tan vulnerable. A inclusión educativa debe ser unha realidade, está basicamente na nosa man que isto sexa así. Este curso, ademais, tiven a oportunidade de seguir moi de preto o programa de radio marcado dentro desta pedagogía no de Burela Proxectoreo, do que falaba antes a miña compañeira, tendo incluso a sorte de participar recentemente nun desos programas. Increíble a maneira na que os mozos e mozas, na súa maioría en risco de exclusión, participan e se involucran neste proxecto. Baixo o meu punto de vista, iso sí que é fomento do galego e non o que ven, digamos, establecido por currículo. E nada máis. Moitas grazas por invitarme, encantada de estar aquí. En que centro estiveras antes? Bueno, pois hasta este ano son profesora sustituta, estiven, o primeiro ano en Ribeiro, pero tamén anduve por Ribeira, A Coruña, Quiroga, Friol, hasta chegar aquí, perdón. Neses centros anteriores, por exemplo, na Coruña, en Ribeira, non había esta interculturalidade que va. Eu, polo menos, non o atopei. Sí que é verdad que en Ribeira, por exemplo, botei só un mes. De feito, eu ia engañada, porque eu pensaba que ali a maior parte do alumnado falaría galego, ou polo menos máis galego que viven, pero que va. Castelán falante. A exclusión máis aquí, máis noutros centros por aí, nas cidades, como está iso? A verdade é que na Coruña, por exemplo, que botei moi pouquiño tempo, onde máis estiven foi en Quiroga, en Friol, son centros máis rurais e digamos que non tan urbanos e digamos que se leva moito mellor, que ao mellor nas grandes cidades.